Y agora vamos a presentar rápidamente un pouco o marco da consulta preliminar ao mercado que temos xa lanzada e un pouco que esperamos con esta xornada presencial que sobre todo buscamos que teña un carácter dinámico. E como dixo a presidenta, escoitarvos a vos, que vos nos escoitedes a nos e entre todos axudar a definir con maior acerto e os retos que temos plantexados. Ben, para aqueles, sobre todo esta parte, para aqueles que non puderon estar na primeira xornada que xa organizamos en xullo, 29 de xullo, vou no presentar moi rapidamente. Xa tedes toda a información na páxina web de Puinova e se non, pois tamén temos un correo que nos podedes enviar as vosas consultas. Ben, como explicamos, nos partimos dunha necesidade. Identificamos toda unha serie de retos e problemáticas, tanto a nivel da Diputación Provincial, é dicir, propios da nosa institución, como tamén daqueles concellos máis pequenos da provincia. Por iso que nos retos estamos misturando necesidades de ambas as dúas características. E fronte a estas necesidades ou a estas problemáticas que temos definidos, pois o que nos gustaría e o que estamos buscando agora é un pouco que nos axudedes a identificar cales son esas potenciales solucións tecnolóxicas que nos puderan dar solución ou parte da solución ás problemáticas e aos retos que temos identificados. E nesa fase estamos agora, na de consulta. Queremos escoitarvos a vos, queremos que nos digades que solucións nos propoñedes, por que nos propoñedes esas solucións e con que enfoques, metodoloxías e tecnoloxías as podemos levar a cabo. O paso seguinte, buscar a financiación, pero diso xa nos encargamos nos. E nesta cuestión, neste punto, pois estamos, temos dúas liñas de financiación en mente. Por un lado está a liña de fomento da innovación dende a demanda para a compra pública de innovación do Ministerio de Ciencia e Innovación. E aquí, como sabedes, pois nos presentamos axudas, se avalían e unha vez concedidas, pois aquí xa iniciámonos os procedimentos de compra destas solucións innovadoras. E outra liña na que pretendemos posicionar tamén estas solucións que nos ofrezades é no marco do PERTE da Auga do Plan de Recuperación e Transformación. Aquí xa se publicou un primeiro borrador dunha convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva para programas de digitalización do ciclo da auga. Son 200 millóns de euros e se espera que se abra, como xa moitos de vos dos que estades aquí, estou segura que coñecedes, para este trimestre. Esta vai ser de concurrencia competitiva, pero o PERTE da auga non acaba nesta primeira convocatoria. Tamén se espera unha segunda convocatoria para o ano 2023, donde xa hai 1.000 millóns de euros e esta convocatoria xa non será de concurrencia non competitiva. É de esperar que sexa un pouco na liña da que está aberta agora como de transformación digital e modernización das entidades locais. Entón, esperamos que saian por esa liña. E despois, aínda hai unha financiación adicional, porque houve un reparto en conferencia sectorial, tamén de fondos para as comunidades autónomas, tamén para iniciativas que promovan a digitalización e traballen no ciclo da auga. No caso de Galicia, están previstos para Galicia 10 millóns de euros, máis ou menos, un pouquinho máis. E están previstos que unha parte o poida dedicar a propia administración autonómica a xestión da auga daquelas administracións propias, pero tamén está previsto, e esperemos a ver como sale, que unha parte tamén se destine aos municipios de menos de 20.000 habitantes. Ben, como vos dicía, a presidenta antes vos presentou todos os retos e todos van a ir ao programa de compra pública innovadora do Ministerio de Innovación e Ciencia, a excepción do reto 1 de digitalización do ciclo da auga que irá ás convocatorias do PERTE da auga que vos explicaba anteriormente. Ben, e agora onde estamos? Bueno, pois agora estamos no proceso de consulta. Temos aberto, como xa dixemos antes, o proceso para que nos presentedes as vosas propostas. Nada,
hai unha serie de formularios, despois os explicarei con máis detalle, pero son uns formularios moi sinxeliños. Algún me dirá, bueno, de sinxelos non teñen nada, pero bueno. Centrádevos sobre todo na parte da solución tecnolóxica, que é o que máis nos interesa, e tamén unha valoración económica da mesma. Unha vez recibamos todas as propostas, que como xa indicou a presidenta, xa estamos bastante contentos porque xa recibimos dúas e sabemos de máis que nas que estades traballando e volo agradecemos, procederemos a realizar unha análise e un estudio das mesmas e se o estimamos necesario obter máis información para poder definir con maior acerto os nosos retos, pois procederemos a ter algunhas entrevistas individuales con algunhas das equipas que propuxeron que nos enviaron as súas propostas. E finalmente publicaremos un informe de conclusións que estará publicado tanto na plataforma de contratación como no portal web de Depuinova. E bueno, este será o procedimento para todos os retos. No que respecta ao reto da auga, igual para o resto dos retos, ten en conta que non necesitamos que presentedes propostas abarcando todos os aspectos que definimos na descripción dos retos, que podedes facer propostas que afecten ou que se dirixan a unha parte do reto. Ou incluso estamos abertos, porque se nos puido ter olvidado algunha cuestión, ou non olvidado, sino que non tiveramos en conta algunhas cuestións que vos mesmos nos estades dicindo que puderan ser importantes e que nos fagan reflexionar para incorporalas. No reto da auga, aquí puxemos un orzamento aproximado de ata 10 millóns de euros basándonos nese primeiro borrador da primeira convocatoria do PERTE da auga da digitalización do ciclo da auga, pero como xa vos dixen, empregaremos toda esa información para concurrir ás distintas convocatorias coas modalidades e cos marcos financieros e límites que nos establezan. E despois, no que respecta ao resto dos proxectos innovadores que presentaremos á liña do Ministerio de Ciencia e Innovación, pois aquí estamos pensando nun orzamento aproximado de 2 millóns de euros, pero aquí non nos fagades, dependerá tamén un pouco das propostas que nos presentedes. E sí que é importante que aquí teñamos en conta nos proxectos innovadores que estamos falando dun TRL entre 4 e 7. É dicir, nun nivel de madurez tecnolóxica, non estamos falando de investigación básica, nin tampouco de solucións que xa estén no mercado. Estamos falando de solucións cun nivel de madurez, pois de demostración, dende demostración a nivel de laboratorio, pois ata demostración de sistemas e aplicacións en entornos reais. Ese é os TRLs nos que nos movemos. Bueno, e por que é importante esta consulta preliminar ao mercado? Pois, e aquí vamos a ser egoístas, vamos a ser moi egoístas, porque con toda esa información que vos nos dades, a nós nos vai axudar a definir mellor o obxecto dos contratos, daquilo que queremos comprar, de cales son as prescripcións e as especificacións técnicas necesarias, tamén ter xa unha primeira valoración de canto nos poden custar esas solucións que estamos demandando, tamén nos vai axudar a definir os criterios de solvencia e tamén os criterios de adxudicación e tamén a como planificar as distintas fases de desenvolvemento das potenciales solucións que iramos adquirir. E, sobre todo, tamén unha cuestión tamén non menos relevante, o tema da xestión da propiedade industrial e intelectual, como vamos a xestionar todas estas cuestións. E para responder a todas estas preguntas necesitamos a vosa colaboración. Xa temos toda a información publicada, temos o anuncio e a documentación. Aquí o que vos decía, están as bases, temos un anexo 1 e un anexo 2 no que se describen os retos, o anexo 1 solo para o reto da auga, e despois temos o anexo 2 donde se describen o resto dos retos. Despois temos un anexo 3, que este para todos, que é un formulario de participación, donde nos indicades a vosa información de carácter administrativo. E despois temos, para o reto da auga,
un formulario especial, que é o anexo 4, e para o resto dos retos, o anexo 5. Como participar? Bueno, xa sabedes, a consulta está aberta dende o 29 de xuño. Podedes presentar todas as propostas que estimedes oportunas e presentar unha proposta global, unha proposta por subretos ou por pequenas partes dos subretos. Isto xa deixamos ao vosso criterio. E podedelo presentar de maneira individual, unha única entidade pode presentar unha proposta ou varias propostas, ou podedelas presentar en conxunto. Nós sí que creemos que a colaboración e, sobre todo, en materia de máis de máis, sí, é fundamental e nos gustaría tamén ver moitas propostas en colaboración entre as empresas e os centros tecnolóxicos e os centros de investigación. Todo se realiza as presentacións das propostas a través de Vortal e nada, o que vos contaba, para a digitalización do ciclo da auga quedadevos co anexo 3 e co anexo 4 e para o resto dos proxectos innovadores o anexo 3 e o anexo 5. Os retos xa os explicou a presidenta e agora vamos a pasar a entrar nestas sesións de traballo de cada un deles máis en profundidade e un pouco agora vamos a presentar a dinámica da xornada. Nos con esta xornada estamos perseguindo tres obxectivos. Por un lado, que nos dedes información para definir mellor os nosos retos. Por outro lado, darvos, proporcionarvos a vos información adicional para que as vosas propostas estén máis focalizadas nas necesidades que nos temos. E finalmente buscamos un terceiro obxectivo que é promover a colaboración entre os distintos axentes do ecosistema de I+D+I. Entón, vos pedimos, por favor, que non convirtamos isto en que chegámonos aquí, soltamos os nosos rollos, non, facédenos preguntas, presentádevos, incluso nos podedes xa na dinámica da xornada, pois a non se nos ocurriu isto ou estamos buscando este tipo de capacidade complementaria ás nosas para presentar unha proposta pois en determinadas direccións. Para iso estructuramos estas sesións de traballo en tres. Temos agora, comezaremos xa acto seguido, a sesión de traballo de auga, residuos e infraestructuras, donde abordaremos os retos asociados a estes temas. E será, pois, como dixemos, os meus compañeros da Diputación farán unha breve presentación e acto seguido damos vos a palabra a vos para que nos fagades as vosas preguntas e incluso que vos presentedes e fagades xa unhas primeiras aproximacións. Despois, a unha, teremos dúas sesións que van a ir en paralelo. A transformación digital e os programas sociais nos quedamos aquí. E o reto do museo, pois para que poidades disfrutar da experiencia do museo en vivo, vos vamos a facer camiñar un pouquiño. E entón, esa sesión de traballo será no propio museo. Sobre a unha menos cuarto estará fora unha persoa coa camiseta do museo que xa vos trasladará ao museo. Está moi cerca, 5 minutos andando. E despois, ás 2:45, pois aquí procederemos á clausura e a resolver algunha pregunta que non quedara completamente respondida ou tratada. E despois a xornada, a dinámica xa expliquei anteriormente. Darvos as gracias unha vez máis por estar aquí, porque ademais sei que hoxe había un evento en Gaín importante e outros eventos de compra pública innovadora en Galicia. Moitas gracias por estar aquí e xa podemos ir dar paso á primeira sesión de traballo.